cal é o mellor día deste brao para casarse? Pois efectivamente, chega o verán e a época de casarse. Os galegos somos moito de casarnos, a verdade, non? E claro, cando unha parella decide casarse, unha das primeiras cousas que pensa é que, por favor, que sabe o tempo na miña... Primeiro ten que preguntarse se están de comprometidos, se están comprometidos primeiro. Se realmente, están seguros. Si se queren casar, eso para empezar. Despois diso, pois, xa pensamos na meteoroloxía. Entonces, a pregunta que nos fixemos é cal é o mellor día para casarse en Galicia. Vale. Así que despois de unha minuciosa investigación, dimos con unha serie de unha data para cada provincia de Galicia, vale? Vamos a empezar por a variable da precipitación, que é a que moitos pensan que pode ser a máis importante. Ao fin e ao cabo, moitos noivos poden pensar, por favor, que non me chova o día máis importante da miña vida, vale? Así que o que fixemos, gracias á Axencia Estatal de Meteoroloxía, foi acceder á climatoloxía de Galicia e buscar os días máis secos do clima galego, vale? Vale. E aquí temos todos estes días. En todos estes días non choveu ni unha sola vez nos derradeiros 10 anos. Ai, mira, vexo que está aí o meu cumpleanos, que é o 17 de xullo. Mira que bon día para casar. 17 de xullo. En Ourense non choveu nunca nos derradeiros 10 anos, vale? Increíble. A primeira lectura destes datos é que en Galicia chove durante o verán, porque fíxate que na Coruña, Lugo e Pontevedra, pois os días sin unha sola gota de auga, pois contase cos dedos dunha man. Sí. A excepción Ourense, que ten un clima moi seco, e, lóxicamente, en verán, pois, todavía máis seco, e estaríamos a falar de 21 días no trimestre estival, no que non choveu ni unha sola vez nos derradeiros 10 anos. Que curioso, é que parece increíble darse conta disto. A ver, se o mellor día coincide a martes, tamén o hai que descartar, porque martes nin te casas, nin te embarques. É un bon matiz, non? Entón, aí tamén pero é que esta historia non remata aquí, porque eu non sei se estiveches algunha vez nunha boda na que houbera moitísima calor. Sí, tamén. Claro, imagino que bo día intentan que non chove, pero se é un día de un calor abafante, tampouco é bo celebrar aí a boda. Efectivamente, é dicir, porque eso que din de o amor está no aire, pois concretamente está na temperatura do aire. Está na temperatura do aire. E concretamente, pois en 22 grados, que según a ciencia é a temperatura óptima para un evento como unha boda, por exemplo. Logo hai que ir á costa, a zona de arriba, Mariña Lucense, por aí, non? A temperatura, unha media de temperatura de 22 grados significa o seguinte: imagínate que mañán nos convidan a unha boda e a boda comeza ás 6 da tarde, vale? Ás 6 da tarde, como moito, con eses 22 grados de temperatura media, non pasaría ás 6 da tarde, cando comenzara a ceremonia, dos 28 grados, vale? Unhas horas despois, ás 9 da noite, cando chegara a cena, a temperatura descendería uns grados e teríamos alrededor de 23-24 grados. E pola noite, durante o baile, pois fíxate ti, aquí temos, non descendería en ningún momento dos 16 grados, pero incluso estaríamos alrededor dos 18 grados, que é casi o que se considera unha noite tropical. Sí, increíble. Aquí en Galicia, noite tropical. Aí dá para casarse, para bailar, para sobremesa, para todo. Efectivamente. Entonces, todas estas variacións, vale, nos dan unha media diaria de 22 grados. Entonces, si combinamos os días nos que non choveu nunca, nos derradeiros 10 anos, e ademais engadimoslle a variable dos 22 grados e facemos a búsqueda, voilá. A ver. Vamos a ver. Temos 4 días exactos. 4 días. Os mellores días para casarse en Galicia. Por exemplo, unha novidade, algo, bueno, que tampouco é tan... O sea, é sorpresa, pero non... En Ourense hai que casarse no mes de setembro. Ai, mira. O 12 de setembro é o mellor día para casarse na provincia de Ourense por unha cuestión de escapar da... Claro, porque en Ourense, en xullo e en agosto... Claro, fai moito calor. En A Coruña e en Lugo, os mellores días para casarse, en Lugo, 23 de agosto, en A Coruña, 22 de agosto. En Lugo tamén dicía meu avó, que en paz este... En Lugo son sus paxaros. E che boa verdade, tamén no verán... Claro, bueno, en Lugo aquí hai que esperar a agosto para chegar a esos 22 grados por unha cuestión da temperatura nocturna, porque moitas veces tamén descende moito en Galicia, todos o sabemos, pola noite, e se estás nunha boda que a temperatura se desploma, pois tampouco é nada agradable. Entón, temos que esperar a que se cumpran esos 22 grados de media xa en agosto. E, pois, nas Rías Baixas, na provincia de Pontevedra, o mellor día para casarse sería esos 17 grados porque... O día do meu cumpleanos. É o día do cumpleanos? O 17 de xullo, por eso digo. Pois tens que casarte tamén ese día. En Pontevedra. De momento, este ano non lle a tocar, Este ano non... Risa hai unha señora do público, este ano non lle a tocar, así que... Pois aquí a cuestión é a cuestión da configuración das Rías Baixas, que ao final permite que teñamos unha temperatura óptima, especialmente pola noite, ideal. Así que, como podes ver, temos os días perfectos para casarse en Galicia.